da exposición e agora estamos aquí tamén dando unha ollada, unha revisión ao que era Carlos Velo. E para empezar, imos ver unha película que fixo a súa neta, chamou na Vieiros, porque Vieiros era a revista de Carlos Velo, junto con Soto, que puxo en marcha en México, de moita significación, por tanto, para ir, e por eso ela chamoulle a película Vieiros, que, digamos, unha especie de biografía, é unha documental, aproximadamente un pouco escasa unha hora, escasamente unha hora, e que nos vai un pouco a chegar ao que foi a figura de Velo para Recó, como aperitivo. E despois, de plato forte, de plato xa ben, de mesa ben, teremos a mesa redonda na que falará Miguel Ángel Fernández, que é patrón da Fundación tamén,